something about his manners. Havana, nana. Havana, nana. Half of my heart is in Havana, nana. He took me back to East Atlanta, nana. Oh, but my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana, nana. He didn't wake up with a how you doing. He said there's a lot of girls I can do with. I knew him forever in a minute. And Papa says he got motto in him. He got me feeling like Havana, nana. Hello, hello, can you hear me as I scream your name? Hello, hello, do you need me before I fade away? Is this a place that I call home to find what I've become? Walk along the path unknown. We live, we love, we lie. Deep in the dark, I don't need the light. There's a ghost inside me.
Así da gusto. Así da gusto. Moi boas tardes, moitas grazas ás autoridades por acompañarnos, moitas grazas a todos os equipos e familias que creo que estades por aí arriba. Chega o final desta First Lego League Galicia 2026. Oh, sí, pero quedan os premios. Ah, eso sí que nos mola, eso sí que nos mola. Bueno, benvidas a esta cerimonia de clausura de First Lego League Galicia 2026, que, como ben sabedes, organiza a UDC, e este é o quinto ano que temos na First Lego League España a Asociación Ingeniera Soy como organizador nacional. Un aplauso para eles. Ingeniera Soy é unha asociación que leva moitos anos traballando para impulsar as áreas STEM entre nenos e nenas, especialmente entre as nenas, porque nalgúnas carreiras técnicas, enxeñarías e demais, as mulleres non chegan nin ao 20%, e isto é algo que temos que cambiar. E Ingeniera Soy está traballando moito para cambiar isto, entre outras cousas, a través de First Lego League. Mirad este vídeo. Van a llevar a cabo una exploración en los mares de Noruega y de Groenlandia. Son niños que nosotros estamos nerviosos, pero ellos lo tienen todo súper bajo control. Esto hemos pensado dos cosas. Por la contaminación, que no deberían tirar basura al mar. Y la otra, animales desconocidos que aún no están descubiertos. Un proyecto de investigación de cada uno de los colegios participantes, evaluar el diseño del robot con el que luego van a actuar en las pruebas y un tercer bloque en el que se valora la manera en la que han trabajado, cómo se han coordinado y sobre todo los valores que promociona First Lego. Faime gracia que vos contemos a vos o que é First Lego League, pero bueno, sabédelo moi ben, pero a veces velo así en grande, pois mola, non? Porque vos xa sabedes, e as autoridades tamén que xa levades acompañándonos uns anos, creo que casi todos, cal é a misión de First Lego League? A súa misión é despertar vocacións científicas, tecnolóxicas e de enxeñaría, porque a ciencia en gran parte move o mundo, e con First Lego League aprendemos moitísimas cousas, a comunicarnos, a traballar en equipo, a resolver problemas, ser creativos e innovadores. E por isto, First Lego League é moito máis que robots. E todo isto vímolo hoxe ao longo de toda esta xornada. E máis este ano, ca temática Unearth, que xa fixen esta broma, pero cada vez poñen o nome máis difícil, isto é verdad, non? Cada vez costa máis pronuncialo, debe ser unha broma para o speaker xa, para o presentador. Pero que con esta temática Unearth aprendemos un montón sobre arqueoloxía e como axudar os expertos no seu traballo. Aprendemos máis do labor que fan, da historia e de como nos inspira a aprender. Mergullámonos no pasado para aprender sobre o presente e imaginar o futuro. E hoxe estamos aquí, ademais de para entregar os premios, que xa sei que é o que máis vos importa, para celebrar moitas cousas, porque recordo, hai 12 anos, cando a UDC me convidou a presentar, bueno, a primeira edición de First Lego League Galicia, que estaba José Antonio Becerra, que lle podemos dar un aplauso, non? Un dos
dos primeiros soñadores desta proposta, pois me decía con moitísima ilusión que isto era moi guai, que isto non é un concurso, Martín, isto non é un concurso, isto é algo moi guai, danse moitísimos premios, celébrase todo un día no que veñen as familias, veñen os nenos, veñen os pais, veñen os profes, veñen autoridades tamén que se unen a esta festa e é unha gran celebración. Por iso temos moito que celebrar. En primeiro lugar, quero pedirvos un aplauso para vos, un aplauso para os equipos, que fixestes un traballo estupendo. Este ano en First Lego League España participaron máis de 14.000 participantes de 1.350 equipos en 35 eventos locais. Estes eventos, todos os eventos que organiza First Lego League, os organizan socios, non? Este ano en España foron 30 socios, aquí é a UDC, pero ao longo de toda España, pois outras fundacións, parques industriais e demais organizaron estes 35 torneos. Son unhas cifras increíbles, eu que levo lendo as 12 anos, cada vez son máis. Entonces están estupendas, pero sempre queremos un pouquiño máis, que haxa máis torneos, que haxa máis equipos, que haxa máis participantes e maior implicación. Pero todo isto non sería posible sen moitísimos colaboradores. E idesme permitir que cite algúns deles. En primeiro lugar, os colaboradores globais que son Qualcomm, Rockwell Automation, Lego Foundation, Lego Education e First. Un aplauso para eles. Xa citei a Ingeniera Soi, organizador nacional, e aquí en Galicia a Universidade da Coruña, tamén un aplauso. É porque teño o rector aquí, senón calaba. E, por suposto, aos nosos colaboradores locais que fan este evento que vivides aquí de First Lego League Galicia posible. O Concello de Ferrol, a Deputación da Coruña, a Xunta de Galicia, o Ilustre Colexio Oficial de Enxeñeiros Industriais de Galicia, Puntogal, Gabadi, Gadis, Colexio Profesional de Enseñaría Informática de Galicia, Neodín, Todo Ocio e Error Ferrol. Un aplauso para eles. E, por suposto, os adestradores e adestradoras, as familias que tamén estades aí pelexando, que vides ata aquí hoxe a Ferrol e que celebrades este día connosco, tamén para vos hai un aplauso. Moi ben. E agora quero pedir que veñan aquí ao escenario, que van a entregar despois medallas, pero que pasen en representación de todos os máis de 90 voluntarios de First Lego League Galicia. Dámoslles un aplauso. E eles fan posible, estuveron vos acompañando todo o día, non? Máis de 90 voluntarios, isto é alucinante. A ver, fanlles aí unha foto, non me quero meter no medio. E agora imos entregar as medallas. Xa sabedes que aquí levades medallas todos. Todos e todos levades medallas. Despois, se nos sobran, as autoridades tamén poden subir e levades medalla. Vale, pero non sobran, habitualmente, xa vos aviso. Non vos ilusionedes moito. Imos cas medallas. Pídovos aquí organización, porque isto sempre é un pouco de lío, pero imos facer do seguinte xeito. A ver, os que estaban dormindo que desperten un momento para atender. Solo un momento, Eu vou chamar os equipos van subir por aquí, vale, por este lateral, subides por aquí, colocadevos, se non vos importa, bueno, non sei se tendes que estar aquí, pero bueno, van vos entregar as medallas aos voluntarios e despois vos poñedes aquí un momentiño para facer unha foto, vale? Subir por aí, medallas aquí, foto aquí e baixamos por aí. Está entendido, non? Despois para os premios mantemos esta mecánica, pero bueno, así o sabedes. Creo que teño por aquí todos os cartóns para ler os vosos nomes e ir chamando os... Ai, non sei onde os deixei, perdón. Isto non me pode... Con as medallas ainda bueno, pero cos premios non os podo perder, Aí, moitísimas gracias. Perfecto, pois imos poñer algo de música, eu poñome por aquí e vamos chamando os equipos. Vos con certa axilidade, vale? Imos facer isto que sexa áxil, que sodes moitos. Así que veña. Eu creo que hasta tiñamos un DJ e todo. Pero te desenchufaron. Aí, moi ben. Pois comezamos chamando a Monte Castelo Bot, que veñan polas súas medallas. Call my friend
Imos chamando tamén a Terra Explorers que vayan subindo tamén. Even though you fly first class and I'm at the back, you're hilarious, I'm a bore. And the choir starts up, yeah, show me what you got. Aí. Terra Explorers. E imos chamando a Las Acacias Booster que vayan subindo tamén. Hello, me and you. We're better as a two. Even though we're different, we're the same. Terra Explorers. Look it up before it drives us insane. Hello, me and you. Aí Las Acacias Booster, o vosso diploma e as vosas medallas. Camiñade ata ali ata o final e xa vos colocan unha medalla a cada unha. Adiante, adiante. Tendes un diploma por equipo. Imos chamando ao equipo Carballo que veñan ao escenario tamén recoller as súas medallas. We've got to stop playing in time. Can there be a marriage of minds? Can we Aí o vosso diploma. Can we turn water to wine? Or is it too much fuss? You all that I'm not. Colled as medallas e agardade un momentiño. E chamamos a Safe Bots que vayan vindo tamén. Hello, me and you. We're better as a two. Even though we're different, we're the same. Moi fan de Safe Bots, xa o sabedes. O vosso diploma. Pasade por aí, collede as medallas. E imos chamando a Peña Vera, que vayan subindo, Peña Vera. Hello, me and you. Aquí temos Peña Vera, que vayan subindo Electric. Tamén, que por aí andan. Electric. E imos chamando a Hack Zapos, que veñan Hack Zapos. Recordamos vos que solamente poden subir 10 e 2 profes, 12 personas en total. Aí Hack Zapos levade o vosso diploma. Recordamos vos esta norma tamén. 10 participantes e 2 adestradores como moito. E chamamos tamén a Rap Zapos que vayan subindo. Teñen club de fans, Rap Zapos, teñen club de fans, moi ben. Veñen preparados. Aí veñen Rap Zapos, o vosso diploma. E chamamos a Monte Castelo Little Bot que vayan subindo tamén. Monte Castelo Little Bot, ide pasando, colledes, ponen vos aí as medallas. Monte Castelo Little Bot, tedes o diploma, continuade. E chamamos a Mega Builder Team, que vayan subindo tamén Mega Builder Team. Aí os equipos que máis tempo levan participando, creo, Mega Builder Team, mogollón. Non sei se desde o principio, pero casi. Aí vai, parabéns Mega Builder. E imos chamando tamén a Las Acacias Bot, que vayan subindo, Las Acacias Bot.
Aquí están as rapazas de Las Acacias Bot. Parabéns. Continuade por aí. E chamamos tamén todos rapazas Kraken Girls. Aquí están as Kraken Girls. O voso diploma. Continuade por aí. E chamamos a Arqueort. Que suban Arqueort. Aquí están os Arqueort que suben o voso diploma, que continúen. E imos chamando a Naturalaxe, que vaya subindo Naturalaxe. Aí veñen Naturalaxe. Put out your arms and shake your head. Roll back your eyes just like you're dead. One hand hip, other hand hip. Take 2 steps and triple front flip. Take off your legs but keep your pants on. Then take off your hat Aí and con throw it esa in your mouth. Now that you're lighter, bandeira que more push-up. traen, Then out of your neck, Naturalaxe. roll back like a duck. Lie on the ground and just stay put. Aquí And tedes wait o till a human diploma. steps on you and hurts their foot. Here comes the chorus, then I'll show you Aí. soon how to do the rest of the E imos dance of chamando doom. tamén a Mega Lego Pobra. Un aplauso para eles. Now Ahí bend your veñen arm, then bend it back. Mega Lego Doing it Pobra. wrong if you don't hear it Y a back. continuación, Right side down, left side down. Legotrónicas. A little lower, now you're underground. Remove some ribs so you can kick your own face. Roll down some stairs, then take a lunch break. Xa temos aquí as Legotrónicas. Punch, kick, spin E 40 tamén times and land Team in the Kraken, Now que it's veñan time for con a nós corn dog recoller as snack súas fight. You're doing it medallas. wrong if that feels all right. Replace your scalp with snakes, or really any piece that Lego makes. Juggle with some boulders while you crowd surf on skeleton soldiers. Now clap your hands, then squeeze your pituitary gland. You'll grow a little bigger pretty quickly and destroy the dance floor literally. Aí sube o Team Kraken. E chamamos o equipo Guillerme Brown, que vaya subindo. Plastic ninjas in your room, they're all doing the dance of doom. Plastic ninjas in your room, they're all doing the dance of doom. Plastic ninjas in E seguimos chamando a Legolar, que vaya subindo Legolar. they're all doing the dance of doom. Dance of doom. Dance of doom. Aquí están subindo Legolar e vamos chamando tamén a Mega Ribeira Super Lego. Aí vamos, Legolar. Xa suben aquí os Mega Ribeira Super Lego, collede o voso diploma. E chamamos a Steam Girls Las Acacias, que vayan subindo para recoller o seu diploma e as súas medallas tamén. Than an awesome possum. Dip my body in chocolate frosting. 3 years later, I shot the frosting. Smelling like a blossom. Everything is awesome. Stepped in mud, got new brown shoes. Awesome to win and it's awesome to lose. Awesome to lose. Imos chamando tamén a Lego Jones, que suban Lego Jones. Estes teñen o nome oficial e nombre artístico, Seabot. Tamén siguen con aí Seabot, xa sei. Lego Jones suben, dámoslles un aplauso tamén aos Lego Jones. E imos chamando a Los Pentágono. Los Pentágono. Que vayan subindo Los Pentágono, aí veñen.
Y mientras xa suben aquí los pentágonos, chamamos a Control T. Que vaya viendo Control T, damosles un aplauso. Aí veñen Control T. E imos chamando tamén a Peña Bots que veñan aquí ao escenario. Control T. Aí va, Control T. Peña Bots. Están chegando os Peña Bots. E chamamos tamén a Legocitos, que vayan subindo Legocitos. Aquí suben Legocitos e chamamos a Robot City Pobra. A ver, o Robo City Pobra, que veñen por aí, estes veñen vestidos para la ocasión. Sí, viene Cleopatra y una momia, traen de todo. Ahí ven. Aí Robot City Pobra. E chamamos tamén a Maker Vision Lab, que vayan subindo. Maker Vision Lab. Ahí, un momentito. Y ahí, adiante. Hasta última persona. E chamamos a Montbot. Que veña Montbot. Aí está Montbot co seu diploma. Adiante. Moi ben. Pois veñe ese aplauso para Montbot. E así acabamos o reparto de medallas. Bueno, moi ben, moi ben. Damosles un aplauso ás persoas voluntarias que entregaron aquí medallas. Moi ben. E agora de seguido, eu non sei se eles poden marchar, non? Eu creo que sí. Eu creo que sí. Ah, unha foto. Foto voluntarios, isto é importante. Aplauso para os voluntarios. E agora, bueno, vos organizadevos aquí para ver como repartimos o tema dos premios, porque agora imos entregar os premios. Agora sí. Que non sei cando acaba o redoble. Aí sí que acaba. Hoxe imos entregar moitos premios. 18 premios imos entregar, vale? E entre estes 18 premios imos entregar 3 premios ao gañador. Son 3 gañadores de First Lego League Galicia que se clasifican para a gran final nacional. Ademais deses 3 premios entregaremos 15 máis. Quero recordarvos algunha cousa. O equipo que mellor puntúa no xogo do robot non ten por que ser gañador. Isto é importante recordalo, vale? Aínda que xa sei que a maioría o sabedes. De algunha categoría entregaremos máis dun premio.
vale? Como, pois, eso, que do gañador pois hai 3 e algún premio máis hai así. E ningún equipo pode levar máis dun premio, excepto o premio comportamento do robot, o premio ao adestrador e o premio compañerismo extraordinario. Díxeno ben así, non? Vale, ben, así. Menos mal que traio a chuleta, pero a veces non sei o que escribo. E eso, vale, entregamos estes premios. Antes desto, bueno, vai haber unha serie de autoridades que nos van a acompañar, aínda non é o vosso momento, sempre fago a mesma broma, tocou vos traballar, é o que hai, por un día que traballedes non pasa nada. É broma, teño que facelo, xa sabedes que o fago. Pero antes, hai unha autoridade que vai traballar un pouquiño máis. Entonces convidamos ao escenario o reitor da Universidade da Coruña, Ricardo Cao Abad, que nos vai dedicar unhas palabras para First Lego League. Moi boa tarde a todas e a todos. Quero transmitirvos a satisfacción que teño como reitor da Universidade da Coruña por vervos participar a todas e a todos neste acto hoxe. Durante estas últimas semanas, porque non foi o traballo dun día, pero hoxe de xeito especial, tedes demostrado un increíble espírito de equipo, unha increíble creatividade e constancia no labora en cada paso que destes. Cada solución innovadora que propuxestes dende os diferentes equipos dá unha idea perfecta do que podedes facer no futuro se decidides dedicarvos á ciencia, á tecnoloxía, á enxeñería ou ás matemáticas, ás disciplinas STEM. Non perdades nunca a vosa curiosidade nin o interés por aprender cousas novas, porque iso, sen dúbida, levaravos a donde desexedes. Gustaríame agradecer aos vosos monitores polo traballo feito, tamén ao equipo organizador da First Lego League do Campus Industrial de Ferrol, capitaneados, liderados tamén por o profesor José Antonio Becerra, estas perto de 100 persoas que se dedicaron e que fixeron todo o posible para que poiderades desfrutar todas e todos hoxe desta xornada. Gustaríame tamén agradecer a todas as institucións que como cada ano colaboran nesta iniciativa, a Xunta de Galicia, a través da Dirección Xeral de Emprendemento e Apoio ao Emprego da Consellería de Promoción do Emprego e Igualdade, a Deputación Provincial da Coruña, ao Concello de Ferrol, representadas todas estas institucións polas correspondentes autoridades, alcalde, tamén alcaldesa de Narón, diputada provincial, director xeral, e ademais patrocinan, a parte dos digamos, organizadores a nivel global que se citaban antes, patrocinan tamén a First Lego League concretamente en Galicia, pois aparte destas institucións, a empresa Gabadi SL, o Ilustre Colexio Oficial de Enxeñeiros Industriais de Galicia, o Colexio Profesional de Enxeñería Informática de Galicia, Gadis.gal, Neodim, Todo Ocio e Error Ferrol. Moitas grazas a todos eles. Na Universidade da Coruña agardámosvos para que nuns anos, uns antes que outros, outras, vos animedes a estudar connosco e a ser os enxeñeiros e tecnólogos, científicos tamén do futuro. Espero que teñades disfrutado desta xornada tan especial para vos, para os vosos compañeiros e as vosas familias tamén. Moi boa tarde a todas e a todos. Moitas gracias. Ricardo, perdón, non vayas lonxe porque agora entregamos os premios. Entón pedimos tamén ás autoridades que nos acompañen, as que van a entregar, que deberíades saber vos a quen vos toca, mellor que a min, porque eu non o sei. Entonces, os que lles toca entregar, que veñan con o noso escenario, dámoslles un aplauso. E teño aquí eu os cartóns, podedes vos colocar por aquí. Perfecto, moi ben, pois nos acompañan por aquí. Benvidos. E imos entregar estes 18 premios de First Lego League Galicia 2026, como se estiverades na casa, por aí. Poñédevos por aí. Eu vou ir presentando os premios, vou ir indicando quen os vai entregar, e xa vos fan chegar o trofeo e máis o diploma.
Imos comezar entregando os premios ao adestrador ou adestradora. Os adestradores e adestradoras inspiran aos seus equipos para dar o mellor de sí mesmos, tanto individualmente como en conxunto. E sen eles non existiría First Lego League. Este premio outórgase ao adestrador cuxo liderado e orientación son claramente evidentes e exemplifican mellor os valores fundamentais First. En primeiro lugar, pedimos a un representante de Error Ferrol, non sei quen é o representante de Error Ferrol que vai presentar. Errora Ferrola, moi ben. Pois a ver, que nos fagan chegar aquí o trofeo. A ver, é que temos algúns equipos que veñen de fora, que algúns tuveron que marchar, entonces isto é un pouco lío. Arrancamos un momento e despois xa engrasamos a maquinaria entregadora de premios sin problema ningún. Entonces entregamos o premio ao adestrador, imos aló, e o nome, este é o segundo premio ao adestrador, imos entregar 2. O nome do equipo gañador deste segundo premio ao adestrador ou adestradora é o equipo Carballo. A ver, equipo Carballo, adestrador ou adestradora que veña. Arriba. Non se deciden, vinde as dúas, non pasa nada. Total, isto é un trofeo. Equipo Carballo, segundo premio ao adestrador ou adestradora. Aí veñen dúas adestradoras do equipo Carballo. Un forte aplauso para elas. Poñedevos por aí para unha foto, facemos como coas medallas. Parabéns, equipo Carballo, segundo premio adestrador. E agora entregamos o primeiro premio ao adestrador. Entrego o premio dona Beatriz Espuch Sánchez, decana territorial en Galicia do Colexio Oficial de Enxeñeiros Navais e Oceánicos. Aí, moitas gracias. Aquí poñémonos un poquinho ao frente, perfecto. E o nome do equipo gañador deste primeiro premio ao adestrador, creo que a adestradora, é para Naturalaxe. Parabéns, Naturalaxe. Aí suben as adestradoras de Naturalaxe a recoller este primeiro premio. As adestradoras. Ai, mi madre. Aí van a foto. Casi necesitábamos as de Safe Bots aquí para... porque mi madre. Casi unsafe. Parabéns aí estas adestradoras de Naturalaxe. E agora imos entregar o premio ao emprendemento. Este premio recoñece o equipo que adopta a cultura First Lego League a través do traballo en equipo, o espírito de superación e o entusiasmo mostrado. Entrega o premio don Juan José Couce Prego, director territorial na provincia da Coruña para a Consellería de Comercio, Emprego e Emigración da Xunta de Galicia. Pódese colocar por aquí. Ata ten aplauso propio e todo, isto é maravilloso. Aí vamos. E o nome do equipo gañador do premio ao emprendemento é Rap Zapos. Aí suben Rap Zapos. I'm lost in the rush that keeps rushing through my veins. Oh, who needs love? Who needs love? When the people scream your name, I'm the one.
Ahí están los Rap Zapos recibiendo ese premio. E agora, parabéns. Agora imos entregar o recoñecemento ao compañeirismo extraordinario que o vai entregar Rafa Morgade en representación de Navantia. Muchas gracias. Graciñas por acompañarnos. Pode colocarse por aquí. E agora entregamos este recoñecemento ao compañeirismo extraordinario, un dos máis importantes, porque este premio é elexido polos propios participantes que recoñeceron o equipo que demostrou un especial compañeirismo cos demais, mellorando coa súa participación o bo ambiente e os valores First Lego League. O nome do equipo gañador deste recoñecemento ao compañeirismo extraordinario é Peñabots. Aí veñen Peñabots, tamén dos equipos que levan varias edicións participando en First Lego League. E reciben este premio, recoñecemento ao compañeirismo extraordinario. Agora imos entregar, están aí facendo a foto de familia, e seguimos entregando o premio Gabadi a excelencia en enxeñería. Entrega o premio Ignacio González, que nos acompaña aquí, representante de Gabadi, moitas gracias. E este tamén, este é un premio, o premio Excelencia en Enxeñería. Recoñece o equipo cun robot deseñado de maneira sistemática e ordenada, unha solución de proxecto innovadora que aborda de maneira efectiva o desafío da temporada e un sistema de traballo que permite alcanzar grandes cotas de eficacia. E o nome do equipo gañador deste premio Gabadi a Excelencia en Enxeñería é Kraken Girls. Que suban as Kraken Girls. Aí están as Kraken Girls, premio Gabadi a excelencia en enxeñaría. Diríxense a facer a foto de recordo. E agora, de seguido, entregamos o premio Punto Gal ás novas promesas. Imos co premio Punto Gal ás novas promesas. Entrega o premio dona Cristina Ríos Prado, representante da asociación Punto Gal, e este premio Punto Gal ás novas promesas recoñece o equipo que os xuíces consideraron que destaca especialmente e do que esperan grandes avances no futuro. E o nome do equipo gañador é Naturalaxe. Naturalaxe, premio Punto Gal ás novas promesas. Aí veñen Naturalaxe, segundo premio que reciben, premio adestradora. E agora este premio Punto Gal ás novas promesas. Aí está, parabéns Naturalaxe. E
E agora continuamos entregando os dous premios, que imos entregar dous premios ao comportamento do robot. Estes premios recoñecen os equipos que anotan a maior cantidade de puntos durante o xogo do robot. Os equipos participaron en 3 partidas de 2 minutos e medio nas que contou a súa puntuación máis alta. Imos co segundo premio ao comportamento do robot que o vai entregar dona Patricia Cons Formoso, concelleira de Educación, Universidade e Política Lingüística do Concello de Ferrol. Moitas gracias. E o nome do equipo gañador deste segundo premio ao comportamento do robot, xa miro por aquí, porque son Hackzapos. Están Hackzapos que reciben ese segundo premio ao comportamento do robot. E imos de seguido con este primeiro premio ao comportamento do robot. Están os Hackzapos. Parabéns. E agora este premio vai no entregar don Fernando Suárez Lorenzo, presidente do Colexio Profesional de Enxeñería Informática de Galicia. Grazas por acompañarnos tamén. E o nome do equipo gañador deste primeiro premio ao comportamento do robot é Monte Castelo Bot. Fuerte ese aplauso para Monte Castelo Bot. Ahí está Monte Castelo Bot. Primeiro premio ao comportamento do robot. E agora imos entregar outra vez premio doble, os premios ao deseño do robot. Estes equipos utilizaron principios de programación sobresalientes e sólidas prácticas de enxeñería para desenvolver un robot mecánicamente sólido, duradeiro, eficiente e capaz de realizar as misións máis desafiantes. O segundo premio ao deseño do robot vai no entregar Adolfo Lamas, xefe de árbitros de First Lego League Galicia, e o da corbata máis molona, ano tras ano, ese premio sempre le vas ti. Aí está. E aí imos. Que aplauso, Adolfo, moi ben. Por algo será. Segundo premio ao deseño do robot é para Team Kraken. Aí sube o Team Kraken que recollen este segundo premio ao deseño do robot. Parabéns ao Team Kraken. Aí está, moi ben. E a continuación entregamos o primeiro premio ao deseño do robot. Entrega este premio dona Marián Ferreiro, alcaldesa do Concello de Narón. Moitas gracias por acompañarnos un ano máis. E o nome do equipo gañador deste primeiro premio ao deseño do robot é Mega Builder Team.
Eses son Mega Builder Team, primeiro premio o deseño do robot. Aí está Mega Builder Team, primeiro premio o deseño do robot. E agora imos entregar outra vez premio doble, os premios ao proxecto de innovación. Estes equipos utilizaron múltiples recursos para o seu proxecto de innovación que lles axudaron a obter unha comprensión integral do problema que identificaran, desenvolveron unha solución creativa e ben investigada e comunicaron de maneira efectiva os seus achados aos xuíces e á comunidade. Comezamos entregando o segundo premio ICOIG ao proxecto de innovación que o vai entregar Dona María del Corral Souto Díez, vicedecana do Ilustre Colexio Oficial de Enxeñeiros Industriais de Galicia. Coral ou Corral? Coral, perdón, que o dixen así un pouco raro. María del Corral Souto Díez, e o nome do equipo gañador deste segundo premio ICOIG o proxecto de innovación é Steam Girls Las Acacias. Aí veñen as Steam Girls Las Acacias emocionadas a todo Filispín. Que amosaron un entusiasmo bestial durante toda a xornada. Aí, parabéns, rapazas. Aí vamos, esa foto do segundo premio ICOIG ao proxecto de innovación. Moi ben. Parabéns, Steam Girls Las Acacias. E agora imos co primeiro premio Xunta de Galicia o proxecto de innovación. Entrega o premio Dona Martina Aneiros Barros, delegada territorial da Xunta de Galicia en Ferrol. Graciñas por estar aquí tamén. E imos alá con este primeiro premio Xunta de Galicia o proxecto de innovación. O nome do equipo gañador é Arqueort. Que veñan recoller este galardón. Aí está, primeiro premio Xunta de Galicia o proxecto de innovación para Arqueort. Imos cos premios aos valores FIRST, son 3 premios aos valores FIRST. Estes premios recoñecen os equipos que mostran un entusiasmo e un espírito extraordinarios, saben que poden lograr máis xuntos que individualmente e móstranse respecto mutuo e cara aos demais equipos en todo momento. O que descobren é máis importante que o que gañan. Agora entregamos este terceiro premio aos valores FIRST que o vai entregar Francisco Javier Bellas Bouza en representación da Escola Politécnica de Enxeñería de Ferrol e xefe de voluntarios de First Lego League Galicia dende a primeira edición. Aí está. Fran vai entregar este premio. E o nome do equipo gañador deste terceiro premio aos valores FIRST é Brain Builders. Que non están, pero temos aquí unha espontánea en representación do equipo. Que non están porque tuveron que marchar xa, pero bueno, para Brain Builders este premio. Claro, facede unha foto. Fran, teste que poñer. Xa non se quería, si se quería librar, Fran, aí do...
Aí ese premio vai para Brain Builders, o terceiro premio aos valores First. Moi ben, e continuamos agora co segundo premio Deputación da Coruña aos valores First. Entrega este premio dona Rosa Ana García López, deputada provincial responsable da área de Industria, Emprego, Política Demográfica e Medio Ambiente da Deputación da Coruña. Graciñas por estar aquí. E o nome do equipo gañador deste segundo premio Deputación da Coruña aos valores First é Mega Ribeira Super Lego. Aí veñen Mega Ribeira Super Lego. Parabéns, equipo. Aí van tirar esa foto de recordo do segundo premio Deputación da Coruña aos valores First, Mega Ribeira Super Lego. Aí vamos. E imos entregar agora o primeiro premio Concello de Ferrol aos valores First, un dos máis importantes. Este primeiro premio Concello de Ferrol aos valores First que o vai entregar don José Manuel Rei Varela, alcalde do Concello de Ferrol. Graciñas por estar aquí outra vez. Aí vamos. E o primeiro premio Concello de Ferrol aos valores First é para o equipo Control T. Que veña o equipo Control T a recoller este primeiro premio Concello de Ferrol aos valores First. Ahí está Control T. Veñen equipo e adestradores. Parabéns por ese primeiro premio Concello de Ferrol aos valores First. Parabéns para Control T. Bueno, e agora quedan os tres premios. Quedan os tres premios aos gañadores. Estes prestixiosos premios recoñecen os equipos que encarnan a experiencia First Lego League ao adoptar por completo os valores fundamentais First mentres logran a excelencia e a innovación tanto no xogo do robot como no proxecto de innovación. Estes tres premios que imos entregar inclúen o avance á gran final nacional. Comezamos entregando o terceiro premio Campus Industrial de Ferrol ao gañador. Entrega o premio don José Antonio Becerra Permuy, profesor da Universidade da Coruña, coordinador da First Lego League Galicia. Un paso adiante. E un aplauso para él. Era do que vos falaba antes. Moi ben. Aí vamos. Terceiro premio Campus Industrial de Ferrol ao gañador. E o nome do equipo gañador deste terceiro premio é Monte Castelo Bot. Aí veñen Monte Castelo Bot. Terceiro premio Campus Industrial de Ferrol o gañador. Take a look around, look at where you're at. All of this, all of that, yeah, you made it. You arrived by your own design, yeah, you got fire in your eyes, and you made it. Way out here on the top, coming up, just can't stop. Superfly, Superman, Fuertes aplauso para Monte Castelo Bot. you do it for the ones who ain't faking, for the hustlers that give it all and go crazy. Your hometown trailblazing, get the whole block shaking. Check this out. Este saben o que
gañar e van subir de seguido o escenario para poder estar todos xuntos e ademais é que lles vamos dar un aplauso bestial. Eu creo que non lles convencía moito vos o aplauso de antes, pero que lles vamos a dar un aplauso bestial. Agora sí, que temos a Monte Castelo Bot, este terceiro premio Campus Industrial de Ferrol, o gañador. Aí poñémonos para unha foto. Aí, parabéns a Monte Castelo Bot. E agora imos entregar o segundo premio Universidade da Coruña o gañador. Entrega este premio dona Isabel Ares Pernas, vicerreitora do Campus de Ferrol e responsabilidade social da Universidade da Coruña. E este segundo premio Universidade da Coruña o gañador é para o equipo Hack Zapos. Aí sube Hack Zapos. Parabéns. Segundo premio Universidade da Coruña o gañador Hack Zapos. Parabéns, Hack Zapos, e segundo premio Universidade da Coruña o gañador. E entregamos o derradeiro galardón da tarde, o primeiro premio Ingeniera Soy o gañador. Entrega este premio don Ricardo Cao Abad, reitor da Universidade da Coruña. E o nome do equipo gañador deste primeiro premio Ingeniera Soy o gañador é Robot City Pobra. Moita emoción para Robot City Pobra, que reciben este primeiro premio gañador de Fergus Lego League Galicia 2026. Parabéns aos equipos gañadores destes 18 galardón. Moitas gracias ás autoridades por acompañarnos. Podedes baixar os vosos asentos porque imos sacar este ano a foto de grupo. Non vai ser no escenario, vai ser dende o escenario o público. Entonces así, se vos poñedes saídes na foto de primeiros. Xa vos dixen que hoxe tiñades que traballar, era verdad. Non eran 4 premios e xa, son 18 premios. Eu creo que mellor dende abaixo queda ben, porque así non tapamos a ninguén na foto. Sí, Juan, non sei quen está nas luces. Bueno, damosles un aplauso tamén aos técnicos de aquí do auditorio de Ferrol. Juan, Brais, Carlos. No, díxeno mal, pero bueno, me caíste bien. Pero non me acordo do nome.
Pero sí, damos esos parabéns e a todo o equipo tamén que estuvo na realización, Mangi e todo o equipo que estuvo facendo vídeo, retransmitindo. Bueno, a todo o equipo que fai posible o final First Lego League Galicia, que moitísima xente, moitísima xente. Entonces, a ver, dende aí, o fotógrafo, indícanos, damos luz de sala, que tal así? Vai ser o que teñen, vanche decir que vai ser o que teñen, pero saco eu unha tamén. A ver se me salen. A ver, así. Eu creo que se podían poñer de pé. Porque parece que vos animades un pouco máis. Poñémoslles música que se poñan un pouco de pé, levantan os brazos, estas cousas así, ¿no? Un pouco de emoción para esta foto final. Esto é outra cousa. Eu non teño nin idea de foto, pero creo que queda mellor. Bueno, pues moitísimas gracias por acompañarnos. Vémonos na gran final First Lego League Nacional o 11 de abril en Burgos. Parabéns a todos os equipos premiados. Moitas gracias por compartir este día connosco. Grazas ás familias, grazas aos equipos, autoridades, a todo o mundo. Ata o ano que ven. Graciñas.